Boa noite. Ben, antes de nada, grazas pola vosa presenza. Este é un compromiso por unha banda gratificante e por outra banda de moito risco. Quería empezar, bueno, puxen un título a esta presentación que creo que é bastante atinado. O resto do que digo igual non ten nada que ver co acerto, pero o título creo que sí que é atinado, e tampouco é meu. A muller roqueira con alma de pandereteira. Quería empezar propoñéndovos un exercicio de imaginación. Unha muller que canta e que toca a guitarra, que canta e toca rock, rancheira, milongas, ritmos latinos, blues ou baladas. Unha muller camaleónica, pero que ademais canta cousas que escribe ela mesma e que teñen a súa música, é dicir, é ela quen lles dá a música, ese alento. Unha cantautora, vaia, aquelo que se chamaba canción de autor, un concepto hoxe tan desfasado, non? Pero como ela mismo dixo nalgunha ocasión, manda carallo, se dixo que está pasando, chámanlle canción protesta. Unha muller que canta, que escribe, que compón a música, pero que tamén manda, a xefa, a líder da banda. Entre outras cousas, Mira, aproxima máis do micro. dunha banda de rock que estoupou, digo isto que eu vin, neste segundo disco cunha forza brutal no Porriño hai unhas semanas. Pero ben, todo isto é un exercicio de imaginación, pero que ademais ao final resulta que tamén canta en galego. Tal vez non nos sorprende porque xa a coñecemos, en xeral todos a coñecemos, pero non deixa de ser algo insólito todo isto que estou dicindo. Nun país como o noso, ter aquí un personaxe desta categoría. Di ela, eu sempre lle digo a todo o mundo que son muller galega, que non teño a culpa, simplemente tiven sorte. Ela tense confesado como muller afortunada por facer o que fai, pero a verdade é que realmente os afortunados somos nós por poder disfrutala. Ses veu encher un baleiro. Non sabíamos que nos faltaba ata que apareceu. Non sabíamos o necesitados que estábamos ata que escoitamos a súa voz desgarrada no blues e caricia na balada. Ses, da Coruña, nacida en 1983. 82. Isto estoy corrixindo. Teño que corrixir esto, tío, que me conservo moi ben. Que di que non é autodidacta. Di que non é autodidacta porque aprendeu da música tradicional. O tradicional é o meu. Primeiro a gaita, logo cantareira, pandereteira, e hoxe, ademais de ser licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social, imparte clases de pandeireta e canto. E a que vén este espírito roqueiro? Hoxe algo terá que contarnos respecto desa colección de discos de vinilo do Rolling Janis Allman Brothers. Pero dis que a culpa de todo isto a tivo Santiago Auserón, naquel Coruña Son que apadriñou para novos cantantes no ano 2007, Santiago Auserón Ses tamén influíu, porque creo que nese certame cantou Canto aquí, canto na Habana, e sabendo a debilidade que ten Santiago Auserón polos ritmos cubanos, latinos, pois parece ser que ao acabar foi detrás do escenario e dixo algo así como: "Eres la bomba, chica".. Algo así. O caso é que Sés e os seus colegas dun grupo que chámase Xis, que, bueno, estaban a pasalo ben, supoño, pasaban por alí, va, vamos. Algo cambiou na historia, non? Despois dese momento, dese encontro con Santiago Auserón, nese bautizo, pois ven unha serie de concertos, máis de 30 concertos por Galicia. No 2010 gravou unha maqueta con tres temas e en xullo do 2011, Admirando a condición, o seu primeiro discazo. Viñeron máis concertos e, sobre todo, que isto é unha das cousas singulares deste fenómeno que temos aquí ao lado, que teño aquí ao lado, pois en fronte. Sobre todo sucedeu esa auténtica promoción do boca a orella, porque o éxito de Sex débese ao que era el, non? Que se empeza a funcionar a transmisión oral, non? Aquí non hai promocións. A promoción é a artista que se promociona soa, non? É unha personalidade honesta en todo o que fai. E en xuño deste ano, pois, aparece co xénero destrozado o seu segundo disco, que xa é rock, blues, máis duro, non? Cando Carlos me propuxo, non sei se se está escoitando, eh? Sí. Ou non sei se me propuxo, simplemente me dixo: tes que presentar a Sés. Eu creo que me dixo: tes que presentar a Sés. Carlos é un cabrón, el sabe ben como facer estas cousas. A verdade é que non pude pensalo moito. Estar a carón desta muller, dicir o que me dé a gana, 10 minutos de gloria, unha foto para a posteridade. Aínda que fun consciente de no primeiro momento, e non estou exagerando, estou sendo sincero, de que eu non podía estar á altura das circunstancias. Eu non podía presentar con xeito este ciclón, este trebón, esta protesta rabuda. Pero que carallo, un día é un día e hai que aproveitar as ocasións que che brindan. Porque eu tamén veño do blues, xa ahora, tamén veño da cantiga tradicional. E o caso que eu tamén teño un día histórico na miña vida. Hoxe acordábame cando vin aquí cando se celebra o aniversario do 23F, ou a morte de Kennedy, tantas cousas, non? E ti que facías o 23F, onde estabas? Esas cousas. Pois eu teño un día histórico. O meu día histórico é onde e como descubrín a SES. Conducindo e escoitando a radio. E era a Radio Galega, a máis próxima xeográficamente, pero non emocionalmente, por desgraza. O caso é que despois de escoitar esa entrevista en unha canción, busqueina e busqueina, pero ninguén sabía nada de Sés. Isto era na segunda parte do ano 2011, non sei, setembro, non sei. Ninguén sabía nada. Nas tendas de discos casi inexistentes non tiñan novas dela. De quen Sés? Que cousa rara. O caso é que agora mesmo non lembro como, pero de cara ao Nadal do 2011 vinme na librería Pedreira en Santiago, na rúa do Home Santo, mercando varios discos para facer proselitismo da bandeira de protesta desta muller. Non quero dicir nada máis, creo que xa fui demasiado longo. Só lembrar que as bágoas é o manifesto emocional das entrañas moitas veces queren xurdir cando un escoita a Sés. E nestas últimas semanas, non lle dixen, tiña que terlo comentado antes, para avisala, en estas últimas semanas tamén xurden as bágoas cando penso nunha nosa compañeira e amiga Belén, tamén pandeleteira, cantadeira, loitadora, tamén, como ti, comprometida coa nosa terra, coa muller e coa lingua, que escoitou o teu tema de muller e nena, que non está, pero tamén está hoxe aquí. Simplemente acabando con estes versos. De ese manifesto de muller. Compañeira nos soños Belén, nunha illa no medio do mar, que ilumina o loito máis negro, que esquece o desterro e o medo a loitar. Con vos, Ses. Bravo. Lloro Paje. Escoitádesme, perfecto, sí, ben? Sí. Bueno, antes de nada, eu quería pedir aos rapaces que se queredes vir pa diante, que estades aí facendo así, sentaros no chan, para mí non hai ningún problema, eu misma me sentaría no chan, e se queredes ir pa diante, como queirades, eh? Se non queredes, quedades aí, pero como estades aí. Eu cando era pequena como a vos, molestábame un pouco non chegar. Voume erguer, se non che importa, porque estou máis cómoda erguida. Bueno, eu chamáronme, bueno, mil gracias primeiramente por unha presentación tan bonita e, non sei, honestamente non é falsa modestia e merecida porque é moi grande. Eu, basicamente, o que teño que un pouco falar e contaros como cheguei aquí, porque estou aquí, non? Entón, como el dixo, eu son cantareira, é o que son, vaia, o único que sei cantar ben son xotas e muiñeiras e cantares de arrieiro, outra cosa non sei cantar. E lonxe de avergonzarme, estou orgullosa que nin diola, non? Eu dediqueime sempre a facer música tradicional, non dun xeito profesional, dun xeito, bueno, máis profesional que somos gaiteiros aquí, casi de mañá se levantan para ir a unha alborada, e as pandereteiras casi non hai ninguén, non? Casi estamos á altura dos mineiros. Pero, e iso é que nos fai moi roqueiros ao final. Pero non era unha vontade de ser música dun xeito profesional. Eu estudei filoloxía, estudei antropoloxía social, fixen un doutoramento en lingüística, como casi todas as persoas que teñen eses estudios, era camareira, non? Isto é verdad, é traxicómico, pero é certo. Unha camareira con moitos recursos, pero camareira. Entonces, eu paraba nun bar da Coruña que se chama Repichoca, que vos recomendo encarecidamente que vaiades, está na rúa Orillamar. Se vos gusta a música tradicional ou facedes música tradicional, e íbamos alí a facer as repichocas. Cando eu sempre digo que bebo auga en 1906, solamente, alí auga bebo pouca. Entón, ao final da noite acabábamos sempre cantando Janis Joplin, non sei que. Bob Dylan, cun amigo meu que se chamaba o Jaitas E o Jaitas un día dixo: "María, por que non facemos uns ensaios, tío, vamos tocar por aí, ti que cantas ben, que tal, vamos facer un algo." E fomos e acórdome que a primeira canción que fixemos na nosa vida foi Canto aquí, canto na Habana, e foi dun xeito moi simple, e el estaba sentado tocando nunha habitación, entón estaba tocando un tan, quen, con can, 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 e como era cantareira, empecé a cantar: "Mándame tocar a xota e a xota non a sei, mándame tocar", e así xurdiu Canto aquí, canto na Habana. Sempre ensaiamos canto aquí, canto na Habana. Esto é música de verdad, eso é música tradicional, que estás aquí, un colle unha cuncha, empeza a tocar, chega outro e bótalle unha muiñeira, pois isto dá igual, realmente dá un pouco igual que cantes isto que cantes Oliñas Veñen. O caso é que veo o percusionista e cum, tu, can, cu, quen, can, cu, quen, e o baixista cum, ten tum, ten, este rollo, e fixemos canto aquí, canto na Habana. E eu daba clase por aquel entón en varios sitios, e nun deles era nunha asociación que se chamaba Tempo Novo, que había un cartel que poñía concurso patrocinado por Santiago Serón Guitarritura. E nós de coña, totalmente de coña, porque de feito o concurso acababa un venres e nós presentamos a maqueta un xoves, ou sexa, e había que os premios dábanse por votación popular, por lo tanto, poñíamos a toda a nosa familia a votar e non me daba tempo a comprar un portátil a miña abuela, ou era imposible, non? Entón, claro, que pasaba? Que Santiago Serón tiña a baza de poder escoller un grupo e escolleunos a nós. Entonces fomos e o tío efectivamente dixo esto, pasou esto, no? Nos cantamos... Bueno, o tío se lle vía o plumero, que se lle volaba a nosa canción un montón, porque el estivo moito tempo en Cuba. Estudiando música tradicional cubana, que a mí me gusta moito tamén, e tamén fun alí a escoitar, e é unha experiencia que lle recomendo a calquera que lle guste as músicas tradicionais e a cubana en particular, porque alí síguese vivindo a música tradicional igual que aquí, dun xeito maravilloso. O tío gustoulle e entonces falou moi ben de min na... Santiago é unha persona maravillosa, con moi bo criterio ademais. Dai, coña. Entón, claro, o tío gustoulle, entonces falou moi ben de min e a mí non me gusta decir iso de en Galiza, porque nós somos os primeiros que, como en Galiza, no, en Galicia e en todo o mundo, hai un pouquiño o problema de pensar que si os de fora din algo está mellor que cando din os de dentro, no? É un pouco a vaca da veciña dá mellor leite que a miña, no? Sí. Entón, o tío di esto e claro, convirteste de repente nun rollo un pouco un fenómeno, a moi pequeno nivel, pero claro, empeza a haber ese ruxe-ruxe. E entón nós fixemos un grupo que prácticamente non tiña repertorio, fixemos, isto é moitísimo, na música galega é un montón, 31 concertos nun ano. Isto é moitísimo, moitísimo. Dádevos conta que casi estamos falando de un concerto, mai, no, casi no, estamos falando de un concerto, máis dun concerto cada 2 semanas. Nun grupo que non tiña nada, sabedes? Iso non é normal. E bueno, basicamente en dous ou tres destes concertos eu tuve unha oferta de dúas productoras en concreto, decidinme por unha e chegamos aquí a facer estes discos. Bueno, eu cheguei a facer por solitario con outra banda, primeiro Admirando a Condición, que foi un disco que non producín eu, do que estou moi orgullosa porque é un disco, é o meu primeiro disco, pero non é un disco realmente co que eu me sinto tan identificada como co Xenio Destrozado, porque co Xenio Destrozado é un disco que bueno, que vos vou dicir a vos, hai unha máxima no neoliberalismo económico que é que en paja manda. E eso non fai falta ser músico para entendelo. Aquí paguei eu e entón mandei eu. Isto é facilísimo de entender. Podería utilizar así rollos máis diplomáticos e todo este rollo, pero é verdad esta, no? E aquí estamos para... Non hai problema, non te preocupes que a mí pasa esto moitas veces. Olvídame de poñer en silencio, non pasa nada. Total, que eu o que vos podo dicir, sempre un pouco me preguntan sobre varios temas que a mí, bueno, a todo esto que quixera dicir moi sinceramente que si en calquera momento que eu estea dicindo algo, home, se levantades a man mellor porque vos vexo, e queredes apuntillar algo ao fío do que eu estou tal, non hai ningún problema, de verdad, é todo o contrario, non hai problema. Aunque despois vai haber un momento para que todos faledes, si nun momento sí. Bueno, fuera, Por que o segundo disco? No. Por que o segundo disco? Quero dicir, que fixeches ti o que paja manda? Ah, vale. Aquí hai un rollo que é moi interesante que entendades. Basicamente hai unha figura como dun productor artístico e un produtor executivo para facervos un... Eso, a ver, para explicaros un pouco o que é. Eu collo e digo ti, eu vou un día a ver un concerto e vexo a ti cantar e digo, hostia, gústame moito como cantas, vouche facer un disco. Pero o disco voucho facer eu, é dicir, vouche pagar eu o estudio, vamos chegar alí, ti vas a cantar alí as túas cancións. Pero as túas cancións tocalas ti ca túa guitarra, vas a ter unha banda que vai facer uns arranxos. Neses arranxos non só mandas ti, tamén mando eu. E eso tradúcese en que o disco non sona solo como ti queres, sona como quere máis persoas que a ti, non? Explico un pouco sí. esta historia. Bueno, isto é porque o mundo musical é... Bueno, pois ten as súas características peculiares. Entón, facer este disco foi moi complicado porque a día de hoxe no mundo da música non é igual que no mundo en xeral, non é o mesmo ser muller que ser home. E ser muller na música é complicado. Se a maiores lle sumamos que eres unha persoa que vén dun mundo que está tremendamente devaluado musical, que é o mundo tradicional, pois o rollo se multiplica por 3 millones, non? Eu aquí sí que teño unha postura moi firme e non por min en concreto, non por María José Silvar en concreto, senón, o sea, por min como persona, senón pola miña lingua e pola miña cultura. Eu pódome avergonzar de min, como todos, ou ter un complexo, como todos nós podemos telo, non? Eu, bueno, teño un físico impactante, pero imagino... A ver, salmo un grado, salmo un grado. No, quero dicir, todos temos complexos, pero eu da miña lingua non me acomplexo, para nada. E da miña cultura non me acomplexo para nada. E do meu país non me acomplexo para nada. E fun a varios e encántame. E falo algunha lingua máis e encántame, pero a miña é a miña. E a miña terra é a miña terra, e a miña cultura é a miña cultura. E eu rómpenme a boca. E eso, hasta el día que me muera, ogallá que nunca me cambie esa forma de pensar. Outra cosa son as miñas cousas. Entonces, hai unha cousa que sempre defendo moi vehementemente, que é cando a xente di como se pasa, a min isto moléstame xa, chega un momento, como se pasa da música tradicional á música? Digo, vamos a ver, a música tradicional é música, ninguén lle pregunta a Manu Tenorio como se pasa de facer sevillanas, que é o ritmo tradicional de onde el ven, a facer esa música que fai el agora. Ninguén lle pregunta porque o tío é músico. Pois eu tamén son música. Eu tocaba a gaita, tocaba a pandeireta, pasoume isto onte, daba unha ponencia, e dicía unha rapaza, decía: "Ostra, tes razón, porque, por exemplo, agora preguntaches, aquí alguén toca algún instrumento?" E todos dixeron, no, e cando acabou a clase dixo ela: "Home, eu toco a pandeireta", digo. Claro, isto é moi común, isto é super común, pero como lle digo eu, ti tes que dar conta que isto tamén é un pouco o problema que temos aquí, porque eu, por exemplo, toquei con Rui Veloso, que é un tío que enche estadios en Brasil, e cando lle cantei un cantar tradicional dos nosos, o tío: "Ostra, pero grava, déxame gravar eso co móvil, é impresionante". Cando che ve tocar a pandeireta, alucinaba, dicía: "Ostra, pero como tocades así? Que maravilla". E todas as persoas coas que eu toquei en escenarios máis grandes, se che ven tocar unha pandeireta, din que eres instrumentista. Sin embargo, aquí non hai esa noción. E iso é un problema, porque somos nós quen ten que mudar iso. É dicir, eu son a gaita e a pandeireta e o tamboril é aquí o que en Cuba é o tres, os bongós e as claves. Pero o que toca as claves, o que toca as bongós e o que toca as maracas e o que toca o tres e o que toca a guitarra son igual de músicos. Todos, non é un máis músico que a outro, non? Que é un pouco esa manía tamén de xerarquizar. Entón, eu sempre digo que eu cambiei de non vivir da música a malvivir da música. Pero non de ser música, non ser música. Eu xa desde moi pequena bailaba e cantaba. Entón, simplemente, agora me dedico profesionalmente a iso e teño a sorte de dedicarme profesionalmente a iso. Por que? Eu aínda me pregunto, non son a, o sea, eu son a primeira que me pregunto por qué, no? Chegamos a ter a sorte de poder facer isto e de vender tantos discos como estamos vendendo e de chegar aos sitios onde estamos chegando. Pero eu creo que realmente a resposta estaba mellor precisamente nesto, en que con toda a devaluación que hai da música tradicional galega, eu creo que se a algo lle debo chegar a tocar nun escenario como toquei hai nada, con grupos de toda a América do Norte e toda a América do Sul nun festival internacional en Baracaldo ou sea, en Bilbao, quero dicir, é precisamente vir da música tradicional galega. Eso é o que a nós nos levou aquí. Bueno, sí, a nós, sí. Porque eu considero que na música tradicional galega, bueno, na música tradicional en xeral, é dicir, as músicas tradicionais son todas iguais, son músicas que nacen da necesidade antropolóxica básica de vida lúdica en comunidade. O ser humano necesita divertirse. E a arte máis social é a música. Porque todo o mundo sabe facer é ruido coa gorxa e cunha culler e facer música, eso é. As músicas tradicionais son todas iguais, non? Eu sempre digo nos concertos, se algún día fostes a un concerto meu, hai unha frase que digo moito que é que o blues é unha música de raíz igual que a muiñeira, igual que a guaracha, e que a única diferencia que hai entre a gorxa que canta... O sea, eu sempre lle digo á xente: "Pero vamos a ver, quéresme explicar?" Eu son un etnomusicólogo, chego a un campo de algodón e digo: "Mire, señor, poderíame vostede cantar, por favor, un cantar destes que cantan ustedes aquí cando recollen algodón?" E collo un avión e chego aí a Santa Comba, a unha leira, e dígolle: "Mire, señor, poderíame usted cantar un cantar destes que ustedes cantan mentras recollen patacas?" Bueno, que eu creo que a única diferencia é a última palabra, é o que se recolle. Pero a esclavitude, o estar de sol a sol, pegado a un campo, pa non ter absolutamente nada, pa ter unha vida. De esclavo, mírenche os dentes ou non chos miren, pa ter unha vida de esclavo rompendo o corpo para mal comer. Ese cantar ten o mesmo sentimento e ten o mesmo significado e sobre todo cumple a mesma función en Mississippi, en Santa Comba e en Irán, a mesma función. E a mesma persona que lle recolleu o pai do blues, que se considera Robert Johnson, que toda a xente guai sabe quen é Robert Johnson. Toda a xente que despois lle dá vergonza, ai, tocas la pandereta. Esta xente, se tocas rock and roll eres guai, se tocas blues eres guai. Pois Robert Johnson foi descoberto por Alan Lomax, que foi un dos pioneiros da etnomusicoloxía nos anos 30. E nos anos 50, o mismo tipo que gravou, e aquí sí que a veces sí que resulta un pouco violento, porque o dixo dun xeito moi serio, pero me parece de gilipollas, con perdón. Sobre todo, botar esas soberbias cando non tes a cultura suficiente como para botalas. Porque o mismo tío, o mesmo tío que gravou a Robert Johnson no ano 1932, creo que por primeira vez, gravou as vellas de Corcubión nos anos 50, en Galiza. E gravou en Aragón, gravou en Euskal Herria, que era un das súas paixóns, gravou en Italia, na India, en todo o mundo. Un dos pais da etnomusicoloxía moderna, do traballo de campo, no? E gravou as mesmas personas, o mismo tío que gravou ao tipo que cantou Cash, Muddy Waters, como se chama? Eric Clapton, o mismo tío. De feito, sabedes, non sei se sabedes, que Miles Davis ten un guiño a unha das grabacións de Alan Lomax de Galiza. É dicir, hai un track de Miles Davis que supoño que o saberedes porque é esa típica anécdota curiosa que todo o mundo sabe, no? Que é que ten un cachiño de unha peza precisamente desas grabacións de Lomax, no? Eu, como vedes, me enrollo bastante como unha persiana. Aquí chegara desde que... Ah, sí, desde que a música tradicional é igual en todos os sitios, no? E eu creo que as músicas tradicionais... Nós chegamos aquí precisamente porque hai unha cousa que eu creo que temos, ou que eu teño, non me gusta decir eu, pero claro, hostia, que son eu, coño, que se fora un fulano, que cantara el, que compuxera todo el, que arranxara todo el, decía eu. <laughs> E ás tías nos costa un pouco decir eso, pero sí, eu, porque eu teño os músicos aos que adoro e todo eso, pero claro, quen fai os temas son eu, no? E a xefa, que ademais é como me chaman, xefa. <laughs> Pois claro, son eu, tamén nós podemos ser xefas, non? O caso é que eu fago os temas cantando pois como eu canto, falando do que eu falo, porque tamén hai unha cousa que me fai moitísima gracia do mundo da música tradicional que a peña ten, por exemplo, cando eu chego, como levo os brazos emborronados, como di miña abuela, e todas esas cosas, á xente lle costa moito verme como unha cantareira, e eu dixo, oye, eu non ando en carro de bois, teño un Corsa, tampouco se diferencia moito, non anda moito máis rápido, pero é un Corsa, nacín en 1982, sabes, non sei, quero dicir, son unha persona normal da miña idade, que me encanta, por suposto, a música tradicional galega, pero que, hostia, eu quitaba un disco de rumbadeira e poñía un de Janis Joplin, e despois poñía un de Fuxan os Ventos, e despois poñía un de Ramones, no? Que me gusta moito o rock and roll e me gusta moito a muiñeira, e a peña lle chama a atención e eu dixo, me cago en dela, pero ti algunha vez fuches de foliada cas vellas de Bergantiños? Cáeme aí rock and roll, que é eso? Me cago. Ese rock and roll, me cago en Dios. É a muiñeira rock and roll moitas veces, no? Pero esto digo de broma, pero é certo que eu compoño, digamos, como unha cantareira, no sentido en que ti cando fas música tradicional, seguro que aquí hai xente que fai música tradicional, hai un rollo maravilloso nas músicas de raíz, en todas as músicas tradicionais, e é que polo xeral a xente sigue utilizándoas para divertirse, realmente. É dicir, vale, si hai xente que as fai profesionalmente e tal, pero polo xeral a xente sigue utilizándoas para divertirse de verdad. Entonces, o que sale non é pretencioso, é dicir, nin pretencioso, nin prefabricado, nin prediseñado, é algo que sale que nace realmente para divertirse, o sea, realmente para iso. Entonces,. Por exemplo, é moi curioso como os músicos profesionais, que tamén é maravilloso, por suposto, sempre se refiren a tocar como estudiar, non? Dicir, bueno, estou estudiando, e chamas a Tito e dis, que estás facendo? E dis, estou estudiando, non? E a min resúltame aínda a día de hoxe, cando estou tocando, extraño dicir eso, porque eu digo, como estou tocando, non? E é porque, para min, tocar sempre foi divertirme, e aínda a día de hoxe sigue sendo o que máis me divirte, ir a unha foliada e romper os pés sigue sendo o que máis me divirte a día de hoxe con moita diferencia. E enséñanche a disfrutar da música e a non poder fuxir de eso realmente. O sea, a non poder fuxir de disfrutar da música. Eu a veces estou enferma porque como non sei se aquí algunha persona foi a máis dun concerto meu, pero eu coñezo peña que foi a 10 concertos e eu digo, ti crees realmente que nunca estuve enferma antes deses concertos? Claro que estive. Si agora mesmo levo dado 250 concertos, home, enferma, ou pois como todo mundo, a min mórreme xente, ou teño xente no hospital, ou déixame un fulano. <laughs> Sí, rimos, pero o carallo 29, non? Non o quero pensar, bueno. É que ese é o rollo de ser cantante, que ou cantante ou músico, pero sobre todo cantante, que é unha putada, eh? Estás aí, ai, non me quiere. Bueno, encantado, buenas noches. Non, entón tes que empezar o concerto e tes que ser, pois, a xente vén a divertirse. Ti non podes, ti tes que traballar, non? Pero eu teño a grande sorte, que sempre dixo a Tito e é, me, ti cando te pos a tocar a guitarra, che, eu xa me poño mal, xa, e ese é certo, e eso pa min é das músicas de raíz. É da foliada, no? E da falta de presuntuosidade. Eu son cantareira, fun cantareira toda a vida, pero nunca tive vontade de cantar soa. Dádevos conta que eu tuve un grupo ata os 21 anos, pero eran sete. E eu nunca cantaba soa, cantábamos as sete. E para min, cantar era sin escoitárseme a min a miña voz, non sei se me explico. Escoitábase as sete. E a min gustábame cantar sin necesidade de que se escoitara a miña voz. Eu aprendí a cantar así, sin necesidade de que se escoitara a miña voz. Non sei se me explico, eu como comprendedes non facía Muiñeira da Ribeira, muiñeira... O sea, eso non tiña protagonismo. Eu chegaba, poñíame nunha silla e cantaba. E eso era o meu xeito de disfrutar. Para min eso foi unha persona diferente nese sentido, diferente dentro do mundo da música, quero dicer, non? Estás acostumada pois a que o que che faga disfrutar non sexa nin o protagonismo, nin un pouco a recreación na túa propia voz, nin nada, sexa o simple feito de cantar. Eso sexa o que realmente che vai disfrutar, non? Porque eso ti o dis e a peña se lo cree ou non se lo cree, pois a peña igual di, pois está realmente está encantada de terse coñecido, pero nos está vendendo a moto de que tal. Home, creo que non é difícil de imaxinar. Foches cantareira hasta que tes 21 anos ou 25 e estás acostumada a cantar con xente. Acabei cantando así porque o mundo me levou a eso e porque Santiago Auserón <laughs> quixo, pero senón non acabaría. Pero iso fai que eu, sin ter unha voz especialmente nada, nin un... Podería decir, son a hostia, pero <laughs> no, son unha persona que fai unha cousa moi normal, pero teño algo especial dentro da música moderna, que é que realmente o que máis me caracteriza é que me gusta o que fago. E eu creo que iso, desgraciadamente, a día de hoxe, dentro da industria musical, é difícil. Eu creo que iso é o que me levou aquí. Sinceramente. E digo sincerísimamente. Aparte de que poidas ter cousas que dicer, etc, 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 no? Que, por suposto, todo o mundo ten cosas que dicer, e eu teño o meu xeito particular de dicilo. E ademais, como non, volvo a dicir, como que o que preside a miña forma de compoñer non é vender ou non vender, sino dicer o que eu sinto, pois a veces trato temas que non son os que trata moita xente e que hai moita xente que non lle gusta escoitar, pero hai moita xente que se leva moito tempo desexando escoitalos, creo eu. No? Que era que se deixase xa a Rosalía descansar en paz. <laughs> Xa leva moitos anos morta. E que se falase un pouco do que está pasando aquí, que é bastante grave. E eu non fago fago porque eu vivo no mundo igual que os demais e sufro o mundo igual que os demais, e como sufro o mundo igual que os demais, falo do que sufro, no? E neste caso, unha das cousas das que máis me ilusión me fai é neste disco Tempestades de Sal, que é unha canción que foi a canción que máis cantou todo o mundo, que nos coñece, e que é unha canción que estes produtores precisamente non querían meter no disco porque consideraban que era, bueno, claramente é a canción que menos interese ten. Mi má, chaval, menos figuras. Eu digo, pero como que é a que menos interese ten? Si é a mellor. O sea, pode non ser unha, pero é unha canción que está feita desde a primeira persona do plural, unha persona que eu necesito para vivir, porque eu necesito esta identidade que es, na que vivo, para eu vivir, porque eu son galega e sempre o digo, e a identidade miña está morrendo. E eu cando a vexo morrer, morro eu. Eso é así, non me gusta vela morrer. E iso é verdad, pódese pintar de moitas maneiras, pero hai que pintalo negro porque negro está. E entonces chegamos a falar de, o sea, bueno, chegamos a gravar esta canción e contra todo o seu pronóstico, non o meu, por suposto, foi unha canción que á xente lle gustou un montón e que ao final coa que cumpliu un soño supoño que de todo cantautor, que é ver a peña cantar a túa canción. <laughs> Que é estar nunha praza e de súpeto ver a, como vin eu na Quintana, 3000 personas diante e a Quintana chea cantando Tempestades de Sal. Ese foi o pago máis grande que eu recibí na miña vida, vamos, con moitísima diferenza, creo. Bueno, eso e ver a unha nena de 6 anos cantando Non son fada. No? Que outro día me preguntaban nunha entrevista e me decían: "Que farías es por un triunfo asegurado?", preguntábanme. E eu digo: "Mira, sinceramente eu por un triunfo asegurado non faría absolutamente nada. Se me preguntas que faría porque se erradicasen lacras como o racismo, o machismo, a xenofobia, pois igual comería merda, pero por un triunfo asegurado non faría nada." E isto é verdad. E ademais que a palabra triunfo é tremendamente relativa, porque a mí ocúrrenseme moi poucos triunfos máis grandes ou máis valiosos para mí que ver unha nena de 6 anos cantando Non son fada, ou que veña unha nai e me diga: "Joe, non quere que lle regalemos muñecas, quere que lle regalemos libros porque di que non quere ser unha princesa." Eso é moi importante, porque vivimos, sempre digo, nunha sociedade que se gaba de ser igualitaria, e eu creo que mentres haxa unha nena nun parvulario e que un neno lle diga a unha nena: "Ti non podes xogar a esto porque es unha nena", joder, non se pode falar de igualdade. Xa o teñen interiorizado con 3 anos. Un neno xa lle di a unha nena: "Non podes facer isto porque es unha nena". Pero, que é o que non podo facer por ser unha nena? No? Isto a mí non me decían tanto, xa me tiña máis respeto. Porque eu tiña bastante levantada xa con 8 anos, agora xa non me controlo, pero con 8 anos corríalles detrás, que bueno. Pero sí, por exemplo, si eu sou unha nena que sí que a muller lle está vetado moito calquera actividade que non sexa secundaria, creo eu, non? E na música, moito máis. Vivimos nun país, en xeral, e nun mundo, nun mundo en xeral e nun país en particular, donde outra dos motivos que ti decías, no, que veu a encher moitos ocos. Eu creo que o oco que máis viñen a encher, sinceramente, é, e sempre o digo, dunha tipa. Nós temos no mundo da música tipos a barrer. E no mundo da música galega tamén. Tipos a barrer. Tipos, tipos, sabedes o que é tipos? Non é nin señores, nin Sinatras, ni Aretas Franklin. Son Ramones e Joe Strummeres e Rolling Stones e Janis Joplin e Patti Smith e peña da rúa. Mulleres da rúa. Nas músicas folk en xeral hai un rollo que é maravilloso. Eu, por exemplo, unha das miñas mellores amigas que é unha tía impresionante, o sea, e eu podo non ter moitas virtudes, pero considérome sincera, é Uxía. Uxía é unha tía maravillosa, o sea, se vos gusta como canta, e se vos gusta como toca, e se vos gustan as súas cancións,. Non quero pensar que a conozades, porque é unha tía maravillosa, cun corazón maravilloso e que nos axudou e nos aconsellou sempre a todas as persoas que empezamos na música gallega, e que é unha tía orgullosísima de quen é, e que para min é un orgullo. Pero claro, ela é unha diva, sempre lle chamou de coña, bueno, se sabe que vos dixo esto, <laughs> sempre lle dixo María Dolores, porque eu dixo que é María Dolores Pradera gallega, non? Que ela é unha señora, ela sale alí, co seu rollo aí, e digo, hostia, tía, que respeto, non? E eu non, eu son unha tía. E claro, temos a Guadi, coa súa dozura maravillosa, non? A Uxía ca súa elegancia. A Uxía Pedreira con ese rollo femme fatale, un pouco casi de cabaret alemán, non? Este rollo de... E non estaba, tío, a figura da tipa, da tía que non, mira, que eu... Que tes? E eu chego e digo, unha vez Santa Cruz. Esa, é verdad, non? E é o que hai, é verdad, non é unha postura, é certo. Como casi para ir aos meus referentes, para compararme a min, pois teríasme que comparar con casi todo con tipos. E hai moi, claro, tipos que decir, como, pois esos Diplo, non sei que, ou os de Deus, ou Leve, me cajo, non sei que, este rollo, non? Que me din moito. Unha cosa, por favor, que quero deixar moi clara, cada vez que me din, ti eres como Leo pero en tía, digo, no, Leo é como a min pero en tío. Pero é certo, non? Ese rollo de pois, ser unha tía ca que se identifican moitas tías. Moitas tías identifícanse con eso. A mí tamén me encantan eu escoito de todo. O sea, para chegar a isto, evidentemente, non compuxen Botón Falta unha ilusión polo moito que me gustaran os Clash, ou polo moito que me gustara La Polla Records. Compoño Botón Falta unha ilusión porque me gusta Vicente Fernández, e gústame Chavela Vargas, e gústame María Dolores Pradera, encántame, por exemplo, encántame. O sea, encántame toda a música en xeral, Jorge Cafrune, de aí ven a milonga e tal, pero claro, é que eu son de polígono. Eu nacín en Elviña, nun polígono que ademais reorganizouse cando Lois Pereiro o mentouno como unha aberración, pero bueno, sei que no fondo el sabía que eu iba a nacer alí. No, porque Lois Pereiro é un dos meus poetas favoritos. E ademais, creo que ademais de identificarse comigo, que ademais me din, eres unha cantante de tías, e digo, sí, son unha cantante de tías, e non vexas como me gusta eso, porque hai moitos tipos aos que lle gusto, e como canto tamén. No, é coña. Hai moitos tipos aos que lle gusto, é coña, pero as tías sí que nos crían moitas veces para dar moita caña ás tías. E sin embargo, a min, todo o contrario, eu sempre sentí moito cariño de todas as tías. Sentín que eso é un rollo, bueno, pois que haberá, hai moita educación no machismo, pero que desde logo eu eso en primeira persona non o estou sufrindo. Eu creo que as tías me tratan con mismo cariño que os tíos. Ou máis. E ademais, cas tías que consideran como a min que un rexistro informal, bueno, e sei que moitas veces vulgar, que sempre me decía o meu profesor de gramática histórica, Manuel Ferreiros, se o coñeceredes aquí, é María Xosé, tes que intentar cambiar ese registro vulgar, non? Eu digo, bueno, eu son de polígono, isto é verdad. Pero a min gústame a filosofía e a literatura e todo iso. E era un pouco esa opción cultural, pero fresca, non? Un pouco máis liviana, non? É dicir, a mí, pois, por exemplo, de cantautores, encántame Silvio e encántame Milanés, pero tamén me gusta Sabina, tamén me gusta que saia unha persona a cantar unha letra que diga algo, pero que leve unha banda detrás e que se poida bailar, non? Non? Sí. Isto está guai. E eu creo que eso tamén é outra das cousas que a xente lle gustou. Bueno, falando un pouco de o que eu creo que a xente lle gustou do disco. E chegados a este punto, queredes preguntar algo? No, en serio, quero dicir, porque por exemplo me podes dicir, pois no, no, estás equivocado, ou no, pois sí, pero bueno, que consideras desto, ou que sei, se non, sigo dicindo calquera outra cousa, ou si queredes que me estenda en algo do que dixen ata agora ou algo así. Sin vergonza, por favor, eh? En serio. Sí que. Sí que é un pouco difícil, pero o que me mola a min é non, o sea, polo que eu cheguei a facer determinadas cousas desto é porque considero que algo por ser cultural e por ser trascendental e por ser profundo non ten por que ser hiperprotocolario. Podemos falar con... Se queredes decir algo, por favor, decide, sin problema. Bueno, por exemplo, se vos parece, vamos cantar unha cousa pequena, así un pouco hai un cantar que isto é porque me saltei esta parte, pero creo que é moi interesante. Unha das cousas que máis ilusión me fai é cando a peña me escreve, cando escoita o disco e nos ven ver a un concerto e me di: "Ostra, nunca pensara nisto, no? Hasta que che escoitei dicir, pero hostia, é verdad, no?" E unha das cousas nas que máis ilusión me fai eso é precisamente no rollo da música tradicional, no? Cando a xente empeza a dicir: "Ostra, pois é verdad, claro, que diferencia hai, no? Entre ir a". Eu agora digo: "Bueno, pois a ver, todos os que estamos aquí vamos a facer un grupo de traballo de etnomusicoloxía. Vamos a facer un traballo sobre os cantares de Vece. Vos as catro ides a Bélgica, vos as catro tal, ti tal. E despois reunímonos todos aquí outra vez e poñemos en común o que traemos. Todo o que vai saír de aí vai a ter diferentes melodías, diferentes armonías, diferentes... pero ao final a función que cumple é a mesma. Todos van a ser cantares que en cada parte do mundo se fan para dormir un neno. Polo tanto, é moi difícil que chegues ti cun cantar que sea: "Ué, É imposible. Bueno, igual sí, pero no. Normalmente no. Suelen ser cantares que teñen unhas características concretas, que pois cunha melodía, bueno, pois tamén é sociocultural, pero bueno, e sobre todo pois unha cadencia, un tempo e todo isto, pois máis tendente a dormir e non a poñelo nervioso ou nerviosa. Entón, eu sempre canto un cantar que, bueno, moitos de vos coñeceredes seguro, porque é un cantar que gravou Lelía no seu primeiro disco, que era un disco de música tradicional tradicional, non había case arranxos, aínda non era un grupo folk, era un grupo tradicional, non? E sempre digo que ese cantar en concreto é un cantar de traballo, non? E podemos imaginar o que incluso o que di, ademais, gusta moito este cantar porque o que di a letra é hipercaracterístico, se vos fixades, porque hasta fala totalmente dunha vida moi cadela, moi cadela, moi cadela, que ademais que non hai que ir lonxe a buscala, que a tuveron a xente da xeración dos meus avós e a xente da xeración de pais de xente de aquí. E o cantar. Perdón. Que di así. Di: A miña nai non me quer porque non vou a fiada. Se non fago a sementeira, non recollerei a nada. Non recollerei a nada. Ai la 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 la, ai le le. Bueno. Dios lo pague. Este cantar precisamente foi o que lle cantei a Rui Veloso, falando un pouco a raíz desta conversa que estamos tendo, que, bueno, que é un soliloquio, pero bueno. E lle Cantaba este cantar e o tipo quedou completamente flipado e díxome, non por como cantara eu, desde logo, sino polo cantar en sí. Bueno, o tío tamén me dixo: "Ah, que bonito, no? Que voz, que..." Pero non que voz referíndose tanto á miña voz en concreto, sino o xeito de cantar que temos nós, que non son eu, que somos nós. Que somos nós, que é como cantamos nós, no? E o tío decía: "Ti cantas esto nun estadio en Brasil e tíralo abaixo, cunha microfonía, cantas esto nun estadio e tíralo abaixo." E é verdad, claro que sí. Non eu e calquera que o cante decentemente, porque o cantar ten potencia por sí mesmo. O que di ese cantar, que é a tristura de vivir presa na túa vida, presa, sin posibilidade ningunha de avanzar e de saír da merda, con perdón. A miña nai non me quere porque non vou á fiada, se non fago a sementeira non recollerei a nada, quero dicir, sabes? Igual que un tipo en Mississippi, exactamente igual, é dicir, é a vida como unha prisión desde a cuna, desde o momento en que naces. E eso, o que sale desa voz non é nin os Estados Unidos, nin a India, nin Inglaterra, nin a Galiza, é a esclavitude. E a esclavitude tuvémola aquí. E a este paso e a este paso volve pronto. Entón, a melancolía que nace da gorxa da esclavitude, para min, entre todas esas músicas de raíz, é moito máis a unión que a diferenza, porque ao final ti escoitas unha canción gospel. Eu invítovos, por exemplo, a facer ese exercicio, a coller en Alan Lomax ten unhas grabacións que podedes acceder en internet gratuitamente, non as tedes que comprar, podedelas descargar. Hai moitísimas grabacións de traballos etnomusicolóxicos que son bueno, facilmente tampouco, porque non todo o mundo di: "Oh, que fixeches hoxe?" Ma, baixeime los PDFs de, no. Mais Miley Cyrus e todo ese rollo. Que dixo eu, coño, o sea, coño a tipo, ponse a chupar un sacho e vende disto como, bueno. Pero o rollo é que tédelas na rede, tedes as grabacións de Lomax, e eu convídovos, por exemplo, pois a coller calquera, pois, por exemplo, o tomo, o volume de Alabama, que son multitude de tracks, pois algúns de 30 segundos, outros dun minuto, que salen vellos e vellas cantando. Alan Lomax chámase, Alan Lomax. Lomax, de feito hai unha peli, porque, bueno, quería apuntar esta chica. Entón, de feito hai unha peli que se fixo en Alemania, tamén moi interesante sobre a súa vida, se che interesa. Bueno, o rollo é que... Joder, macho, como me perdo. Ah! Coller un track, pois eso, unha grabación, por exemplo, de unha destas mulleres, que o que ides escoitar é unha muller vella que no ano 1930 ao mellor tiña 70 anos, cantando un cantar con... Esto é escoitar, eh? Pero é exactamente o mesmo que escoitar a unha tía galega, pois que foi grabada Todas van de branco, donde son... É o mismo, pero é o mismo xeito de cantar, o mismo xeito de colocar, é verdade. Aparte fago guai, eh, non é verdade. Sí. É verdade, é verdade. Entón, é exactamente o mesmo. E eu creo que hai que intentar erradicar, e é unha das cousas máis importantes para min, e podédelo creer, para min das cousas máis importantes de poder estar de poder ter un disco que escoite a xente e un micrófono, é poder intentar romper estes rollos. Intentar romper o rollo de como se pasa da muiñeira ao rock and roll, como se non eres música porque si es música tradicional, a música gallega es una mierda, pero el blues mola, ser cantareira es un rollo y es como muy de catetos, pero hacer rock and roll mola. Mira, tío, o rock and roll é blues subido de tempo. É dicer, a única diferencia que hai entre Chuck Berry e Budiño é que Budiño naciu aquí. E Chuck Berry non sabemos onde naciu. O caso é, Budiño colliu, Budiño, por dicirvos un, colliu unha muiñeira, ou Mercedes Peón, colliu unha muiñeira que se cantaba aquí dunha maneira, que era muiñeira de... Bueno, lástima non ter aquí unha pandeireta. Muiñeira vella de Cerqueda. Ímolle ir a ver en Cerqueda, tócase así. En Cerqueda sí que home está menos. E chegou Mercedes Peón e dixo: "Como? Vamos a montar aquí unha banda do millón". Colliu a dos mellores instrumentistas que había naquel momento en todo o país e puxo a tocar tum, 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 ele, unha zanfoña e un baterista, e eso foi o que fixo Chuck Berry co blues, exactamente o mesmo. Ao final o rock and roll é un folk, casi, no? É coller unha música de raíz que ten moita potencia e vestila cas posibilidades que nos dá a música moderna, que son moitas posibilidades técnicas sobre todo, no? E sobre todo de riqueza de instrumentos, no? E eso fai que se adapte moitísimo máis a un oído do mainstream, do grande público, no? E entonces que se consuma mellor e, bueno, e tamén que sexa máis divertido de facer, porque a mí que me gusta moito a música tradicional, que é a miña favorita, sí que é certo que, bueno, mola un montón, pois, coller e facer darlle unha reviravolta a unha canción tradicional, no? E facela de outra maneira. Outra cosa que fago eu a veces, vou coller aquí a guitarra, é hai moitas cancións que damos por sentado que son as melodías, no? Por exemplo. Hai unha canción que eu sempre canto, normalmente en estado un pouco de ebriedade, vou facer aquí eso para que me vexades, vale? Podo? Unha canción que coñecedes todos, seguro, porque é moi coñecida, joder. E eu sempre lle pego unha volta e dixo: a música é o que ti queres que sea. Pero ao final isto é unha coña, porque cando canto esta canción, bueno, eu teño colegas, eu aunque falo en gallego, teño colegas de outros países, non? A peña alucina, porque eu vivo nunha cidade tan cosmopolita como Coruña, verdad? Que trilingüe como seu antigo alcalde. Que eu teño un colega que un dos meus mellores amigos da alma é alemán. Solo fala inglés. E prácticamente eso lévao a que nunha cidade tan cosmopolita como Coruña casi casi solo poida falar comigo. Eu fun a Alemania a cambio e falei con todo Dios, e todo o mundo sabía falar inglés, no? Entón, cando lle canto esta canción a xente de fora, a veces fago a broma, no? De, va, isto é un country, é un country. E a peña se lo cree. Totalmente a pies juntillas. Eu digo, yo esto é unha canción country. E cántolle esta canción. Non non o digades, por favor. Esta é unha mostra, ademais, que se vos fixades, se eu esta canción a cantara en inglés e non a coñecera, se non fora Carolina, <laughs> axudaría bastante tamén. A melodía non ten unhas características especiais, quero dicir, tampouco é unha melodía que sone especialmente galega ou especialmente de outro sitio. Ten uns intervalos moi normais, moi habituais, moi convencionais dentro de moitísimas músicas, non? E, ademais, en certa maneira, non deixa de ser pois o mismo que o rock and roll, solo que en vez de coller e facer rock and roll do blues, pois facemos rock and roll de unha muiñeira, pero bueno, non nos olvidemos que o country, que esto sería máis ese rollo hillbilly, no? Que se chamaba nos anos 60, bueno, e 50 nos Estados Unidos, o rollo hillbilly, non bebe solo da tradición negra, bueno, blues, o sea, do blues, o sea, estritamente sureña, sino que bebe tamén da tradición irlandesa. O sea, bebe dunha cultura musical europea e non africana, porque ao final o blues decimos moito americana, americana, pero é africana. O sea, veu de abaixo, o sea, eso naciu alí porque os esclavos viñan de alí, non? Non sei como vou, porque eu me río un montón, que? Como estamos? Sí? Menos 10, cada vez menos 10. Bueno, eu non sei, se queredes preguntar algo, calquera cousa. Podes seguir que vas ben. Eh? Podes seguir que vas ben. Sí. Estás tocando Si queres cantar algo máis. Cántanos algo. Sí. Dime, Si dime. queres cantar algo máis. Sí. Dixeches que agora malvives da música. Quere decir eso que xa non impartes docencia? Porque creo que se perdeu unha grande dinamizadora musical. Supoño que quen poida terte como profe verá a música tamén desde o prisma que ti ofertas. Entón, esa é a miña curiosidade. Oh, moitas gracias, señora Paz, porque ademais é unha das miñas paixóns, a docencia. Eu iba para eso, no? De feito, hasta fixen as oposicións e todo. Pero, bueno, ao final se truncou isto no camiño. Pero a mí sí me gusta moito a docencia e sí me gusta moito ensinar. E, home, sí, creo que solo dunha clase agora mismo é o que me permite a mí agora mismo, por sorte, o que me permite é dar unha clase. Non podo dar como daba antes nove clases, non podo, non. Pero creo que os meus alumnos non teñen grande sorte en moitas cosas porque, bueno, ensínolles o que eu sei, herdan as miñas virtudes e os meus defectos como cantante e como tocadora. Pero creo que sí que unha cousa que me mola dos meus alumnos en xeral e que vi moito é, pois, a veces que os meus alumnos chegaban e me decían: "Joder, Xés, tío, é que chegamos a unha foliada, tío, e a mí non bailaba nadie", sabes? E eles sí que o que sí que me centrei moito sempre en ensinarlles que a música había que cantar ben, hai que tocar, e eu son moi estricta, en plan, non vas pensar, son bastante teniente O'Neill, no? En plan, hai que tocar moito tempo e tal, pero despois sí que lles presta moito, o sea, nos divertímonos moito e vemos a música como algo que hai que facer ben, como todo nesta vida hai que facelo ben, pero tamén para divertirse e gustándose. E solo agora mismo solo dou unha clase nada máis, pero por min daría moitas e sobre todo, dígoche a verdad, e sono fatal, pero, o sea, nin presuntuosidade nin falsa modestia. Sempre me quedou un pouco de pena de non dar clase a nenos, porque eu creo que en xeral nas aulas de música e non de música, pero bueno, neste caso estamos falando de música, nas aulas de música en xeral e da música tradicional en particular, a veces perdía, creo que o máis importante a veces para un neno é inculcarlle precisamente este cariño polo que fai, máis que conseguir un certo nivel. Creo que o certo nivel xa virá cando ti lle inculques o suficiente cariño como para que el siga por sí propio e non porque ti lle digas todos os días ás 5, vai, porque tes que ir, no. E sí que cos nenos que me levo guai, porque sempre digo que son humanos sin corromper, entonces gústame os rapaces. Pois sí que me quedou un pouco de pena de non dar máis clases de nenos, de non dar clases a nenos e a nenas pequechas, porque sí me gustaría moito, é unha cousa que me gusta moito, personalmente, sí. Non sei se contestei a túa pregunta, e algunha máis. Bueno, os da miña xeración estamos encantados. Os de 25. Sí, vale. Estamos encantados de ver que unes toda unha tradición co futuro. O sea, non te quedache anclada, como decías en Rosalía. Pero eu estou preocupado desde hai tempo, desde que teño netos, que non recordamos moitas cancións de cando éramos pequenos. E hoxe os rapaces apenas teñen cancións, non, hai moitas cancións, pero non están suficientemente distribuídas, non chegan a todas as casas cancións galegas que puedan recordar pois despois de maiores, porque o que recordan os nenos, o que recordamos todos, é o que aprendimos de pequenos. Entón, eu creo que é un campo impresionante para traballar e que persoas como a ti serían as indicadas, desde a nana hasta as cancións de non sei, de festas, de cumpleanos, de excursións, de, que sei eu, cantidad de momentos en que os nenos poden disfrutar cantando e cantando na nosa lingua, que non existe, porque van á escola e veñen cantando en castelán. O sea, é un mundo que alguén o ten que traballar, dado que a administración non solamente non o traballa, sino que, bueno, estraga o que hai, pois ten que ser eso que chamamos a veces a sociedade civil, a iniciativa privada ou quen o faga, quen o faga. E entón estamos contentos de que haya xente como ti. Sí, sí, unha cousa, eu estou de acordo e moitas gracias pola parte que me toca, pero aí creo que hai unha cousa, e é que efectivamente hai poucos discos, no? Hai moi poucos traballos, como ben dis. Pero creo que ao final, polo que realmente os nenos non saben cancións, máis é pola autonegación dos pais que pola carencia de material. Quero dicir, si se abolise esa autonegación, si se abolise a idea absurda, porque eu cada vez que saio deste país meu que se chama Galiza estou desexando volver, pero tamén é verdad que a veces descansa na cabeza que porque hai nada que fun a Barcelona e a Euskal Herria e lle intentaba explicar a María Coma, que é unha das mellores pianistas de jazz que hai en Cataluña, que nos coñecimos nun concerto en Euskal Herria, e eu intentaba explicar, me decía, joder, se me pero ti, este... Unha tía que ademais quero dicirvos que é como éramos o sol e a sombra, no? Era el yin e el tónic. Oh, ela é unha tía que é como un cisne, no? É super delgada, elegante e ten esta cousa que acaricia o piano e parece que non o chega a tocar, pero o piano sona igual, no? E despois eu. E no mismo escenario, pero era un rollo moi bonito, no? E me decía, facendo un blues e moi guai, no? Esa potencia de dúas cousas que son reais, cada unha desde o seu punto bueno, de súa peculiaridade. E a tía me decía, hostia, pero esto guai, no? Aí decía, bueno, a ver, claro, alí o problema lingüístico, pero por qué? Digo, porque, ostra, porque alí si falas gallego, tía. Me decía, pero por qué? E eu lle decía, isto é verdad, e lle decía, Sí. Porque alí hai unha idea de que si falas... Mira, isto é moi fácil. Podería facerche aquí, non sei, unha descripción da sociolingüística de Monteagudo, pero é moi fácil. Nunha cidade galega, polo xeral, cando falas galego, ou eres de la aldea ou eres del bloque. Esto hai xente que di exactamente así, que xa é triste, non? Total, que non o cría. Non o cría, me decía. Pero si falades máis dunha lingua. Non pero por qué? Falades dúas, como a nós. E dicía, xa, tío. Me decía, é que eu eso non o entendo. Digo, non, nin eu, a ver se vas ti alí e me explicas. O mellor, faime un favor. O caso é que me descansa a cabeza e veño e digo, jo, va, que guai, no? É dicir, a idea de que cantas máis linguas fales mellor, de que unha lingua non é nin de cultos nin de incultos, porque eu Falo gallego e Belén Esteban fala español. Creo que non fai falta decir absolutamente nada máis. O caso é que se se abolise esa autonegación, os materiais que hai chegarían polo de agora. Sí. E a peña animaríase a facer máis. Creo eu, non? Chegarían polo de agora. Sabemos suficientes cousas como para suficientes cousas en galego, porque ademais é unha cousa que sempre digo e creo que aí podes pensar como a min ou estar equivocado, que é que se a xente falara inglés como fala galego, o sea, se a xente entendera inglés como entende galego nas cidades galegas, todo o mundo se consideraría bilingüe completamente, é dicir, nativo, casi. Se a xente entendese absolutamente todas as variantes dialectais do inglés, incluso algúns escoceses borrachos, que eso é prácticamente imposible, eu estou segura de que eso é imposible. Cando os escoito digo, no, están vacilando, non están falando. A xente aquí entende galego, pero entende galego, enténdeme a min, enténdeme a xericos que falan así, tamén entenden. Perfectamente, porque eles din, ah, no, yo ese gallego non lo entiendo, e se te poño aquí 1000 pavos agora mismo, por dicirme o que acaba de dicir esa vella, enténdelo ou non lo entendo. Porque eu quería que algún que dixe, ah, es que no te entiendo lo que me dices. No, espera un momento.